Podemos, en consecuencia, imaxinar unha Galiza que non fale galego. Por exemplo, unha Galiza absolutamente castelanizada. Ou, se queremos pensar nunha situación menos radical, unha Galiza onde o galego sexa respeitado, mas non promovido. Ou mesmo unha Galiza onde o galego sexa considerado como unha reliquia histórica ou como unha típica modalidade folclórica que a fins turísticos conveña conservar. Poderíamos establecer reservas nas que un fato de labregos e de intelectuais, vestidos con monteira e cirolas os homes e dengue mantelo as mulleres, vivesen subvencionados polo Estado, consagrados a falar, escrever, cantar, rir e chorar en galego, con acompañamento de gaita. Cousas semellantes víanse e vense noutras latitudes. Mais hai unha tradición, segundo expuxemos, que aspira a outra fortuna para o galego. Esta tradición, a de Murguía, a Academia Galega, a de Risco, a revista Nós, a de Villar Ponte, as Irmandades da Fala, a do Otero Pedrallo, o Seminario de Estudos Galegos, para non citar senón figuras e institucións científicas e literarias, propugna o galego como lingua de Galiza. Para os que nos educamos nese ambiente, non hai outra fórmula satisfactoria. Non vemos a Galiza falando noutra lingua que o galego. Claro que este ideal implica problemas de organización, debido ao estado en que a lingua se atopa, a presencia social do castelán e a existencia dun idioma oficial da Administración Central. A resolución destes problemas incumbe aos políticos. Os estudosos da lingua correspóndenos fornecer a información precisa para esta resolución e facer votos porque os que temos xa calcados desde hai tempo o sarego da vellez presenciemos en devén a restauración definitiva a que todos son convocados con respeito e amor do galego na vida da Galiza.